Pois porque nunca vin a unha gala deste tipo e parecíame interesante para ver que pasa. Una riqueza para Pontevedra y fueron estupendos todas las proyecciones, bueno, un éxito total. Le auguro a esto. El año que viene repetimos y espero que sea tan estupendo como hoy. Fenomenal traballo por parte deles, aparte aquí somos un pobo ali olvidado, nin Vigo, Coruña, Madrid, Barcelona, pareceme estupendo. Gozar do mellor do cine das series españolas aquí en Galiza e disfrutalo, vamos, vendo os actores, as actrices, os produtores, directoras, de todo. Me parece unha oportunidad maravillosa para Pontevedra, para la hostelería, para los hoteles, para todo y además para nosotros mismos culturalmente. O sea, me parece un evento estupendo. Me he vestido incluso de evento, así que moi bien. Pareceme unha maravilla porque realmente é un evento único na cidade e o audiovisual temos o que potenciar, entón que estén aquí os famosos e que traian moitas máis películas e proxectos audiovisuais para a xente daqui tamén e a disfrutar da experiencia. Ver moita xente, ter unha oportunidade de coñecer a xente que só coñecemos da tele, das series e que son, non sei, eu se pola mañá vin a Screed e estiven a punto de dicirlle María, como se fora da familia. Maravilloso que podamos disfrutar de este evento tan bueno, ¿no? Y bueno, es unha grandeza para Pontevedra. Veño coas miñas compañeiras de clase, Alba, Ágata e Laura, e fixemos unhas entrevistas para o podcast O Beo Feroz, así que nos invitaron.